O sector agrogandeiro foi unha das liñas estratégicas da Deputación nestes últimos anos. Un claro exemplo atópase na Granxa Galloso Castro. Hai un ano abría as súas portas o primeiro centro de recría público en España. E hoxe este centro pioneiro conta xa con 800 becerras de 45 explotacións gandeiras de toda a provincia. Sin ter moitas competencias, pois nos intentamos poñer o noso grande area para que nunha provincia, como digo, rural como é a nosa, pois se poida vivir dignamente do rural. A piques de rematar as obras, atópase a Granxa Experimental de Leite, que construe con 2 millóns de euros o organismo provincial e a Universidade de Santiago. Este compromiso verase materializado por unha banda nunha mellor formación de veterinarios e enxeñeiros agrónomos e por outra nun impulso á innovación, sobre todo no tocante ao concepto de smart farming ou agricultura de precisión, cun enfoque sostible socialmente, económicamente e medioambientalmente. Nos non temos que vender leite, temos que poñer a disposición da universidade e dos gandeiros toda a nosa infraestructura para que desarrollen en líneas de investigación e podamos facer máis mellor a vida dos gandeiros. E doutra colaboración coa USC e a Soporcel, estas instalacións gandeiras de Castro darán cabida a unha terceira granxa experimental de porco celta, unha raza autóctona que foi recuperada no ano 99. A raza porco celta foi a primeira que se autorizou, a primeira raza autóctona porcina española que se autorizou para uso deste logotipo. Este logotipo é unha marca de calidade na que, desde, como ben dixen antes, desde o ano 16, todos os produtos van identificados, temos unha trazabilidade dende a explotación ata que chega ao consumidor. Apostas polo rural que teñen como espello o traballo que desde hai anos leva a cabo o organismo provincial con a Cruga na recría e expansión da raza rubia galega. Temos neste momento sobre 180 becerras e xa temos lotes preparados para o ano que ven para diversas subastas que temos nelas. Estes e outros proxectos deronse a coñecer nunha xornada técnica sobre o sector gandeiro organizado pola Deputación para expoñer as necesidades que hai desde as distintas asociacións da provincia e informar do importante labor que fan cos gandeiros. Hai agora mesmo 50 personas traballando en Africor que recollen datos nas explotacións, transformamos eses datos en información e iso lle permite ao gandeiro xestionar mellor a sanidade do seu establo, a recría, a nutrición, moitas facetas que lle permiten ser un pouco máis eficiente. A marca de Pastores Galicia, que é un pouco o máis actual, o que estamos loitando agora por sacar adiante unha marca de calidade que dé a coñecer os valores do produto. Ademais, o máximo mandatario provincial lembrou a recuperación de 2000 hectáreas grazas ao programa de terras abandonadas da Deputación. Inversións e instalacións punteiras que fan desta unha provincia máis rural.